Ola, neste tutorial imos ensinarvos a elaborar o índice automático do voso traballo, unha vez que xa temos establecidos os estilos, tal e como vimos no vídeo anterior. Neste traballo xa temos títulos de varios niveis, polo que compre crear un índice automático, que ademais de ofrecernos un deseño coherente co resto do traballo, tamén nos vai servir para desplazarnos ao longo do documento con máis rapidez. Para iso, seleccionamos o índice que tiñamos creado no modelo de proba. No menú, prememos no botón de referencias, despois no de táboa de contido e en táboa de contido personalizada. No cadro que emerxe, prememos opcións. Alí poderemos ver que estilos ten activos o noso procesador, que por defecto son o título 1, título 2... Debemos cambiar eses estilos polos creados para o noso modelo, os que empezan por USC. Borramos uns para seleccionar os nosos. Unha vez seleccionados os estilos creados para o noso modelo, prememos aceptar. Pregúntasenos se queremos reemplazar a táboa de contido. Aceptamos. Deste xeito, xa temos índice novo, automático e listo para ser modificado cada vez que engadamos un título novo sen necesidade de escribir sobre el. Imos facer a proba. Se engadimos dous títulos novos, volvemos ao índice e seleccionámolo, prememos no botón dereito do rato, despois en actualizar campos, actualizamos toda a táboa e aceptamos. Aí aparecerán os novos títulos do índice. O índice automático tamén nos permite, seleccionando o título e premendo no botón de control, movernos con máis rapidez ao longo do documento, cuestión que resulta moi útil, sobre todo cando temos o traballo moi avanzado con moitas páxinas redactadas. E así rematamos co segundo vídeo tutorial do curso de redacción científica. Agardamos de novo que vos resultase útil.